Opa, xentiña da boa! Xamón deshuesado xa, nos dan todo feito xa. Antes tiñamos o porco inteiro, aí había que matalo e facelo xamón. Ora xa, como queres? Quero así, braseado, tal. Da igual. Bueno, moito temos traballado con isto en esta chegou. Eu, o ano pasado, non sei se lembrades, pero xa fixemos un par de canelóns de... Bueno, non podo aseguralo. Sei que fixen un. Sí que non me lembro se fixen o de carne ou de peixe, porque eu na casa os fajo ou de carne picada ou de peixe. E só usar a pescada ou o abadexo. Cun rustrido e despois fago os canelonciños recheos de peixe sin ninguna espiña, Cuidado, esos os nenos flipan. Metemos eso no forno con un pouquiño de caldo de peixe panrelado por riba, raca, despois un puré de patá que temos aí. Pois por aí vai o tema de hoxe. Por aí vai o tema porque o xamón cun queixo, aquí non temos nada que decir, non? Bueno, son produtos destes casados, estos casan perfectamente. Pois por aí vai o tema. Entón, temos este xamón que imos intentar que non lo corten, pois, dun xeito, bueno, pois, para poder traballar con el, e inda que vexades que hai algún oco por aí polo medio, non vos preocupedes, porque no momento de facer o rolo, un tapa outro, unha saia tapa outra, como di a canción, non? Por outra parte, imos asar isto, metemos. Por unha parte, vai asado todo, no mesmo tempo, ademais, nunha fonte de forno que vamos a facer agora, nada de por un lado unha, por un lado outro, uns tempos nada. Imos cubrir con un pouquiño de aceite de oliva, un pouquiño de sal, e por un lado imos a facer unha salsa con allo, cebola e tomate. Despois pasamos polo pasador de puré e imos a facer unha salsa que vai estar espectacular. E por outro, imos a rencher os canelóns, en vez de usar a carne, en vez de usar o peixe, que despois vosotros podedes incorporar o que vos dé a gana, imos a facelo con berenxena asada e con un pemento asado. Meter un pouquiño do ourego e despois a salsa, metémoslle pan relado para adquirir un pouquiño dese ton crocante e tal. E faltanos o queixo. E hai algo maravilloso que ten Galiza que eu non sei. A min, eso de que Cristóbal Colón, si era e tal, eu penso que os descubridores eran todos galegos, porque aquí, o que, se non está inventado, inventamos. E se está inventados, o replicamos e o melloramos. Por exemplo, porque eu xo provei, o queixo azul. Temos queixo azul na terra. Temos un bo queixo azul na terra. E, por suposto, quen sabe del? Quen vai a saber? O druida, o que busca todo o produto, ese produto tan importante que nos dan os produtores. Digo tan importante non por nada, porque dá gusto presumir del. Aí atrás facíamos kimchi, por outro lado, temos de todo. Pois o queixo azul tamén vai a estar aí esta chegou. Amigo Rafa, onde andas, hombre? Oído na queixería, chef, por suposto, claro que sí. Se o chef Ameixeiras quere queixo azul, eu vou onde está o mellor queixo azul, que para iso son o reporteiro o recadeiro. O que pasa que, a ver, estou en Chantada, hai queixo, porque vexo vacas, pero non sei de que corre o queixo. Azul ten que ser. Sí, azul, por favor. Vale. Mira, non pasa nada, porque hoxe a min, como os teus macarróns, o corpo pídeme salsa. Iepa! Pois para falar de queixo azul, pois estou cunha muller especialista, responsable da Iras Moniz, aquí en Chantada, e Ana. Exactamente. Ana, tedes queixo azul, non? Timos. Non moito, pero timos. E por que se chama queixo azul? A ver, eso primeiro. Bueno, chamase queixo azul porque, como vedes, está veteado. Bueno, non é azul exactamente, é un color así medio entre verde, gris. O que fai que este así é o Penicillium roqueforti. Eso sona a Roquefort. Sí, porque, bueno, utilizamos o que é o Penicillium roqueforte, que utilizan en Roquefort, en casi todos os queixos azuis que se fan. Se utiliza distintas variedades ou distintas cepas, pero utilizamos un Penicillium roqueforti, bueno, para que sea un queixo azul.
Comecemos polo principio. Vos tedes vacas? Que sempre me gustou preguntar isto. Tes vacas? Sí, timos vacas. Cantas vacas tedes? Unhas 80 e algo de vacas. E que razas son para... Son de vaca de raza Jersey. Jersey? Sí. É unha raza moi parecida á rubia galega, en canto ao color, o que pasa é que é moito máis baixiña. Son originarias da isla de Jersey, na que nós as tuvemos que comprar en Dinamarca. Teñen un carácter moi queixeiro. Ten moita grasa e moita proteína. A nos houbera gustado poder facer queixo con vaca ca rubia galega, pero bueno, é casi imposible porque ten un carácter moito máis de carne. Entón, bueno, o que máis se parecía á rubia galega era quizás a vaca Jersey. E que máis queixos tedes aparte, ou facedes aparte do azul? Este se chama Sabel, que non o dixen. Sí? Este é o queixo terra, é unha pasta blanda, é unha elaboración moi parecida a tradicional galega que se facía antes nas casas. O que pasa é que nos lle deixamos salir cortezas naturales. A parte exterior, non? A parte exterior, sí. Iso cómese, por certo, que sempre lle quitamos... A ver, as nosas, sí. Hai codias que non se poden comer, pero porque teñen resinas ou algunha cousa para fora. Claro, e parafinas, non teño entendido. Parafinas e cosas así. Sí, non, as nosas non, son cortezas naturais. E respecto ao queixo azul, que é o que veño buscar para o prato que vai facer Xoanqui, o noso chef, que maduración ten? Este, por exemplo, ten un mes. Dependendo do gusto do consumidor, con un mes está moi suave, lle vas a apreciar outro tipo de matices cando comes, pero se pode comer hasta uns 150 días. Para unha salsa, para uns macarróns que vai facer, pensas que vai ben? Sí, perfectamente, sí. Vale, che, Xoanqui? Vale, perfectamente, unha maravilla. Sí, non? Xa sabía eu. Moitísimas grazas, Ana. Gracias a vos. E nada, a ver se nos convidan a comer un día, non? No plató. Pois encantados. Digo eu. Disfruta, amigo. Cando que irades, Dios mío, mi madriña que estou aquí máis só que a unha, vinde a comer a plató cando que irades. Así amansades un pouco as fieras que teño aquí por diante. Non quero mirar a ninguén. Aquí temos o queixo azul. É unha maravilla. Cando falamos de educar o padal, dígolo en serio, eu nas pizzas, cando os cativos eran moi pequenos, dalle eso a un neno. Bueno, 3 aniños, ou así, papaban nel, había que quitarlos de diante. Empezaban a pizza, non? As pizzas que comían eles con queixo normal, e queixo aves, ou de xamón, champiñón e tal. Pero polas beiriñas, así, botaba anaquiños de queixo azul, non? Entón atopaban, eu non avisaba, topaban, pero está rico, e chegou un momento, por eso, é un xeito, eu falo por falar, non, a veces, pero son experiencias que teño na miña casa. E é certo, na miña casa son unos pirraos do queixo azul. E foise metendo así, na pizza, pouquiño a pouco, e agora, bueno, hai que quitarlo diante, porque nin pizza ni nada, a palo seco nun anaco de pan e punto. Moi ben. Veña. Forno. Hoxe imos para o forno, me acompañades, que o teño apagado. E hai que prendelo, se o teño apagado, ves? Vide comigo. Imos a hacer esas verduriñas, é importante sempre que o forno este quente, vale? O que non podemos... Importante, ademais, o digo, porque sí que me preguntaron aí detrás. O tempo de cocción, pero cando dis no forno, é no momento que prendes o forno, no momento que entra no forno, no. No momento de que a temperatura do forno está a 180, 140, 200 grados, a que establece a receita, a partir de aí comezamos a contar. Non agora, o forno está frío. Entón, pois non. E tamén é relativo, porque moitas veces o tempo de cocción é a partir do primeiro fervor. Eso tamén é importante sabelo. Por iso eu insisto continuamente e prefiro que me chamedes pesado. Vou deixar isto xa a media altura. Prefiro que me chamedes pesado. Pero de verdade, insisto, é que non é memorizar, joder, non é, hai que ir aí e mirar se está, e tedes que saber vos se está a pá de año ou se está o xamón feito, non podedes fiaros de que, bueno, dixeron e tal, home, se queredes unha receita e metedes 180 grados durante 5 horas, non vos preocupedes, vai estar feito, non? Casi seguro. Un xamón, por exemplo, non? Ou un lacón. Pero si, en moitos casos, o que temos que facer é nos... Por iso insisto moito en ter os espetos estes de madeira que hai para facer as espetadas. Eso sempre na cociña ten que haber un, porque é un indicador perfecto de saber cando bota xugos a carne, cando non. Eso temos que aprender nós.
Bueno, comezamos. Mirade, teño estas verduriñas que as teño xa lavadas, estas teño que pelalas, pero estas sí. Entón, o que imos a facer é uns dentes de allo. Imos ás salas. Primeiro vou coller para poñelo lixo. Teño aquí un prato, un coitelo, e vou nos botar así tamén. Os allos van ir enteiros. Van a facerse no mesmo tempo. Con 2 chegan. Eu vou botar os 4. Para min. Isto é algo xa persoal, pero unha vez que aso, hai 5, con 2 vou chegar. Pero que os outros 2 eu meto nun anaco de pan. Cada un ten a súa medicina. Eu que queres que vos diga? Eu paso das aspirinas e dame un allo. Din que é un dos mellores antibióticos que hai. Eu confío moito nesas sabidurías, sabedes? Confío moito. Entón, pois, oye, un alliño ao día, así asado, encurtido. E os cativos que queredes? Eu toco madeira, de verdad que toco madeira, pero non me pillan mocos en todo o ano. Están como buxos. Todos os días, mel, aceite de oliva, un par de dentes de allo, de desayuno. Algún va a decir, pero ti maltratas, neno. Ti que estás facendo cos cativos? O piden eles. Eu non lles dou nada, os piden eles. Allo negro, que é moito máis suave. Se o probades, ten un sabor a regaliz, nunha torrada o allo negro por aí con un pouquiño de aceite de oliva, e se queres 2 ariñas de sal, eso co colacao, co café de pola mañán, vamos, espectacular. Tiña por aquí unha, e se non dá igual, tiña unha brocha. É igual, que non todos temos brocha, así que mollamos con un pouquiño de aceite de oliva, vale? Sal. E imos así. Sabedes por que quero cubrir todo? De aceite de oliva, faise mellor, sabedes? Unha cousa é... Mira, ven aquí Santi, cabrocha, pásame por aquí, compañeiro. Epa! Como mola! Entrou por aí, pasou 2 centrais e un defensa. Santi é defensa, dos vos, Fixo por aí en medio das cámaras, aí tes. Pasámolo ben, Aquí hai que ter un pouco de cachondeo tamén e de risas. Que para chorar xa vemos os telexornal. Polo moitas veces as noticias que nos poñen é que é a realidade, Non poñen outra cousa que non sexa a realidade. Pero que últimamente está... Así que nada, máis, a rirse. Bueno, vedes o cambio, non? Vedes un pouco, non? Como non é o mesmo botar. Agora mesmo vaise asar todo isto dun xeito uniforme, porque ten todo o graso, todo pejadiño, vale? O forno, eu penso que está xa casi, que este dos rápidos, e se non casi está. Así que vinde comigo, voltamos por aquí. E agora teño que chiscarvos un ollo. Mira, xa está a 169 grados, 170, quédelle 10 grados para ignición. O chisco dun olliño, vale? Ata agora. Teño os ovos xa cocendo, faltame 7 minutos. A berenxena, o pemento xa o teño limpo, faltame isto, así que imos a comenzar. Mirade para aquí, porque cousa sinxela, pero sobre todo, aparte de sinxela, de verdad que non sale un prato de estache bo sin facer honra ao ese título, a estache bo. Está bo, moi bo. Ai, bien. Ben, quitámola aquí a tona. Para iso pasamos 2 garfos. Iso, cos dediños... Aí está. E imos pelando. Mirad, un truco para pelalos... Toda esta auguiña reservamos, Fajo paréntesis. Cando falo, fajo paréntesis a veces. Un truco para pelalos, estaba falando, non? Do forno, dos pementos e demais. No momento que salen do forno, o que temos que facer é cubrilos con papel de aluminio.
e flipades, porque cambio o conto, sale a tona sale toda enseguida, sin ningún esforzo, sale enteiriña. Cubrimos con papel de aluminio e o produto sigue xerando calor, ese calor vai condensando por arriba e tal, entón a tona colle se desprende toda dunha maneira, dun xeito moi sinxelo, e non andamos aí con anaquiños que ao final te aborres e demais. É importante, porque moitas veces cando eu vos digo de que os que tedes sorte sobre todo, que tedes sorte me entendedes que vamos, non fai falta que salen os pementos e mellor 6 caixas de pementos nun día, non exagero, un anaco de horta, aquí Galicia así, estornudas aí e sale, eu que sei, pois aquí igual. Entón, é importante porque, joder, cando queremos facer ese que eu falaba da escalivada, falaba destas verduras forneadas, de feito, comentei que na miña casa este brao foi o éxito. Facer verduras ao forno e despois cocas. Coller tipo pizza, pero sin queixo ningún. E con pirixé, meter todas esas verduras asadas en riba dunha coca de pan de trigo galego, despois ao forno, con uns tomatiños e todas estas verduras. Eu sempre aliño con aceite de oliva e un vinagre bo, galego, pero dos bons. Mirade como queda isto, Imos a facer así. Isto de aquí, imos a apartalo para aquí. E así facemos as tiriñas. Vedes? Ben. Que rica é a berenxena asada. Eso tamén, para algo que uso moitísimo, chamanlle moussaka, non? En Grecia. Pero é como unha lasaña, unha cousa similar. De feito, a moussaka moitas veces leva pataca, depende da zona tamén de Grecia, non? É discutible, demais, non? Pero non lle solo botar esa pataca. Entón, é a carne, e lle poñolle berenxena asada, despois en riba da carne unha capa de berenxena asada, que moitas veces está máis asada que isto, é con unha polpa. Está buenísima, así tamén está moi boa. Moi ben, mirad o que temos por aquí. A berenxena en tiras, os pementos, que me quedan aí 3 minutos de cocción, en tiriñas tamén, vedes? Non podo formar os canelóns hasta os ovos. Vou explicar tamén por que vou cocer uns ovos, E por que están cocidos eses ovos. Porque dixe, por que lle metes ovos? E non lle metes, que sei, atún, ou algo de carne, ou tal. Bueno, primeiro porque quero facelos suaves e quero que o sabor do queixo sexa o principal. Segundo, os ovos. Por que? Porque a xema do ovo cocida, unha vez que a misturas con un pouquiño de aceite ou un pouquiño de vinagre, un pouquiño de viño, misturas o que fai con unha especie de, entre comillas, pegamento, que non se desparrame todo. É un sabor moi neutro, non vai afectar, non vai alterar o sabor do prato en xeral. Entón, por aí ven o conto, vale? Bueno, pois isto temos para reencher con isto. E con isto que imos facer. Vaso. Batedor. O tomate. Quieto, non quero meterlle o pedúnculo ese. Estas cousiñas pasado o tempo, en quitarllas. Nada de todo para dentro, de todo vale, no. Aquí un prato fino. Os pratos, joder, son elegantes con estas cousiñas, Non fai falta máis cousas que facelos limpos. Este torrado vennos, ai, que rico. Da cebola é espectacular. Si vedes como ule isto, o pemento asado, quieto, e o allo asado, por suposto, e o allo asado. E agora, bueno, aí temos. Isto que soltou tamén vai para dentro, Aí o tomatiño e demais. Vale? Vale, o xusto, quieto. Listo. Fora. Agora, xa ten sal, xa ten aceite de oliva, ten pementa, voulle botar unha pouquiña máis de pementa, despois corriximos de sal.
Voulle poñer os ovos cocidos. Listo. Voulle poñer un chisco de vinagre. Así, nada máis. E os ovos, agora, mira, vou facer isto, vou deixarlos enfriar, vale? Para que despois me casquen mellor. E sobre todo tamén para cortar a cocción do ovo. Entón, lle quito a auga quente e a refrío un pouquiño con auga fría, vale? E agora xa os pelo. Poño a pelalos e máis a trocealos. E aquí imos a formar a salsa. Brazo batedor ou pasador de puré. Se uso o brazo batedor, de verdad, é porque normalmente en todas as casas hai. E o pasador de puré, pois en moitas casas, pois non o hai. Non vos nada, non son conclusións que saco. Saco porque mo di a xente. Mo di, é que eu non o teño, mo di moitísimos. Eu teño brazo batedor. Mercalo, por favor, mercalo, porque é totalmente diferente a salsa, queda moitísimo mellor, non queda tan pasada, pero se queremos pasar un pouquiño máis, porque nos queda un pouquiño grosa, porque temos os furados que son demasiado gordos, para iso temos o coador chinés. É que todo ten o seu aquel, e non rompes a estrutura molecular con algo tan agresivo como é un brazo batedor. Pero todo o mundo ten o brazo batedor. En esta chevo queremos chegar a todas as casas. A todas. E aquí non se nota moito, sabedes por qué? Porque é unha cebola que é vermella, está asado vai quedar oscuro, pero nunha salsa de tomate, aí sí que se nota, porque nunca conseguirás unha salsa de tomate de cor vermello se usamos o brazo batedor, vai quedar dun cor laranxa. En cambio, se usamos o pasador de puré, o temos garantizado. Pois listo, xa temos a salsa de verduras asadas. Vale, esperades un chisquiño, por favor, a que casque os ovos e os pele. Nada, eso, o chisco dun ollo ou un menos. Veña, ata agora. Aquí o interesante, como os comentaba antes, verdad, é a xema. Ora, a clara non a tiramos, non vai para o lixo, por suposto que vai para dentro. Eso que non son deses, porque cando facemos a carne, que facemos os rolos de carne e tal, moita xente, pois, mételle unha tortilla francesa, un ovo cocido, a mí non me gusta. Pero sí que é certo que para aquí precisamos isto. Isto, como non o vou a tirar, porque non quero tirarlo, porque se aproveita todo, pois vai para dentro tamén. Así que, proteína. O xamón xa sabedes, decirlle que este non é precisamente o máis axeitado, porque hai algunhas charcuteiras que lles pides, oye, xamón aí finiño, pero enteiro, co xusto e tal, e fa, o malla, non? Está un pouco roto. Pero non vos preocupedes, o que vos falaba antes, Unha saia tapa a outra. Sabedes o que me refiro, non? Bueno, agora, como se vai producir un pouquiño de humedade aquí dentro, o que vai facer a xema do ovo é absorber esa humidade. E aquí dentro tamén, o que non vai faltar, o que xa me está sacando o sorriso antes de comelo, vai ser este queixo azul. Rafa, adórote, tío. Me traes cada cousiña de verdad. Quérote un huevo e parte do outro. Joder, eres un crack. Ademais, a min co queixo, que queres que vos diga? Pero son un flipao do queixo. Aí vai un, a ver a quen lle toca este. Number 2. Vedes que está roto, verdad? Por aí abaixo, non pasa nada. Aquí isto tapo con outro, co seguinte volta está tapado, non pasa nada. Ben. Que rico. E doado, e sano. Vale, que chejan aí, estamos, que agora mesmo xa non fai falta que cheje o Nadal para comer turrón. O final xa de como se chama, do brao, xa empeza a ver, que queredes, eso tienta. Entonces estas comidiñas que son un pouquiño máis sanas, pois, olles, que molan, non? Molan. Moi ben. A ver, veña, que seguimos. Que me queda o queixo. Despois ainda vou botar un pouquiño máis, un pouquiño máis de queixo. Vale, 2. Está roto por aquí, pero agora facer isto, vedes, xa tapa. Por iso non importa ainda que este un poquinho roto.
non importa nada. Moi ben, seguinte. Mirade, vou facer uns cuantos máis. O único que imos a facer agora tamén é... Vou adiantar. Coñemos un pouquiño máis de queixo. Que estamos abusando del? Nin de coña, eu aquí non ofrece discusión, non? De eso nada. Aquí proporcionalidade perfecta, dentro e fora. Vou fazer algún máis, O que pasa para enseñarvos... Aquí temos as verduriñas asadas, co allo asado, con ese chisquiño de vinagre, e vamos a poñer un pouquiño en riba de cada un. E, despois en riba, un pouquiño de pan relado. Vou facer uns pouquiños máis. Vou meter no forno, co teño prequente a 190 grados, aproximadamente en 10 minutos. Isto debía ter xa unha pintaza espectacular. Pensade que está todo feito, opcional, que para min pega allí. Un pouquiño de ourego. A erva que querades. O ourego pegalle ben, tamén é certo. Vémonos agora. Vou seguir traballando. Nun chisco dun ollo, vémonos no resume. Ata agora, amigos. Asamos o pemento, a berenxena, os allos e a cebola embadurnados en aceite, sal e pementa a 180 graus durante 35 minutos. Cocemos un par de ovos, picámolos e reservamos. Facemos os canelóns de xamón coa berenxena, o pemento, os ovos, o ourego e o queixo azul. Nun vaso batedor trituramos a cebola, os allos, o tomate e un par de culleradas de vinagre. Montamos os canelóns coa salsa e o queixo nunha fonte e enfornamos durante 20 minutos a 200 graus. Empratamos e listo para comer. Bueno, encántame facer estes pratos, encántame, volve loco. Sabedes por qué? Porque cociñamos. Os que cociñamos, vosotras xa sabedes do que estou falando. Son pratos deses que podes ter o feito, todo envoltiño, toda unha asentada, unha fonte, outra fonte asentada, e no último intre é cando salseas metes o queixo relado ao forno. Entón, danos ese descanso, ademais a tranquilidade de saber as unidades que temos. Eso, para os que damos de comer todos os días, que é un día especial, que chega un domingo, que non sabemos se son 3 de máis ou 1 de máis e tal, os temos contados, ou podemos ter feito do día anterior. O domingo, mediodía, forneamos e o temos aí na mesa. Un prato de primeira categoría, cun queixo que temos que estar moi orgullosos, do que están facendo en Galicia, en queixos. Moi orgullosos. Non me quero enrollar con máis cousas, pero en queixos de verdad. Number one. Dentro de pouco, a ver os suizos, non ven aquí a pedir consello. Unha aperta e lembrade, sede felices, por favor. E para iso, para ser felices, o primeiro que tedes que facer é isto, que non baixe o sorriso. Chao.